Como dixo a nosa portavoz nacional Ana Pontón, os orzamentos da Xunta 2021 son o mesmo conto de sempre. Por eso, dende o BNG de Oleiros e a través da nosa deputada Mercedes Queixas, presentamos unha serie de emendas para mellorar estes orzamentos, porque pensamos que a Xunta ten que investir máis en Oleiros. A mellora integral dos accesos e dos servizos do porto de Lorbé. A necesaria elaboración dun plan de xestión do monumento natural da costa de Dexo Serantes. A mellora na atención pediátrica nos centros de Mera e de Oleiros. A posta ao día dos centros educativos do Concello de Oleiros, xunto co necesario aumento económico que impulse o CEIDA aquí en Santa Cruz ou as compensacións económicas que debe atender a parada obrigada dos mariscadores e mariscadoras da Ría do Burgo durante o tempo de dragaxe da ría, son algunhas das emendas que o Bloque Nacionalista Galego presentamos aos orzamentos da Xunta de Galiza do Partido Popular para este ano 2021. Dende o BNG traballamos pola xente de Oleiros.